Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un total de 177 adegas e empresas acollidas ás denominacións de orixe e indicacións xeográficas protexidas de viños augardentes e licores tradicionais da nosa comunidade participaron nas catas oficiais que organiza a Consellería do Medio Rural, xunto cos diferentes consellos reguladores deste 2025. O director da Axencia Galega da Calidade Alimentaria, Martín Alemparte, asistiu ás precatas que se desenvolveron no Pazo de Quián, en Sergude, Boqueixón. Corresponden á 37ª cata dos viños, a 27ª cata das augardentes, a 14ª cata dos licores de ervas, licor café e augardente embellecida e a 12ª cata das augardentes de ervas. O proceso selectivo iniciouse o pasado día 30 de setembro coa recollida das 445 mostras de viño, 300 de branco e 135 de tinto, correspondentes a 165 adegas, e das 40 de augardentes e licores, correspondentes a 12 empresas que participan este ano no certame. As precatas dos viños das DEO correron a cargo de catadores dos propios paneis de cata dos consellos reguladores de Rías Baixas, Ribeiro, Monterrei, Ribeira Sacra e Valdeorras. As precatas do resto de categorías e as catas finais realizaránse do 21 ao 23 deste mes de outubro por parte de catadores, sumilleres, enólogos e profesionais vinculados ao sector, pero que non pertencen aos paneis das denominacións de orixe. Pola súa banda, as augardentes e licores tradicionais cataránse o 20 de outubro. Para garantir o anonimato das mostras, as botellas de viño introdúcense nunha bolsa opaca negra e sinalízase cun número correspondente á fase da precata. Os 6 viños de cada denominación de orixe seleccionados nesta fase de precata cataránse na cata final con outra numeración. A correlación entre os dous números permanece en secreto, custodiada pola secretaria do xurado. As mostras de augardentes e licores de Galicia recóllense nas botellas proporcionadas pola Axencia Galega da Calidade Alimentaria, de vidro transparente con capacidade para 3/8 de litro e tamén se catan con distinta numeración na fase de precata e na cata final. Para a valoración por parte dos catadores facilítaselles unha tablet cargada cun software especialmente deseñado para esta finalidade, no que se valoran as características das mostras nas diferentes fases visual, olfactiva e gustativa, cunha apreciación global ao remate do proceso. No caso dos espumosos, avalíase
ademais, a efervescencia. Con estas catas, a Consellería do Medio Rural salienta a importancia de promocionar, identificar e premiar os mellores viños, augardentes e licores elaborados fundamentalmente con uvas de variedades autóctonas, produtos dotados dun carácter único e dunha personalidade recoñecible dentro e fora da nosa comunidade. A entrega de premios realizarase no mes de novembro en Santiago de Compostela, nunha gala na que se porán en valor as calidades dos nosos viños, así como a profesionalidade do sector. O Concello de Meis estreita lazos co asturiano Cangas del Narcea. Unha delegación encabezada pola alcaldesa visitou o municipio durante a súa 23ª Festa da Vendima. Alí, ademais de promocionar os seus produtos vitivinícolas, as dúas vilas deron inicio ao programa de actividades que selará o seu irmandamento. Se das circunstancias de Cangas de Narcea teñen a súa festa dos viños o fin de semana anterior a nosa, é dicir, o vindeiro fin de semana, e ali iremos tamén unha representación deste Concello a promocionar os nosos viños en Asturias. Nos iremos o viernes, participaremos tamén na inauguración da súa festa. Como contou a alcaldesa meisina na presentación da Feira Meus Viños, o achegamento naceu en Fitur. Ali, Meis e Cangas del Narcea compartiron a súa identidade e cultura vencelladas ao viño. Este ano de xaneiro, na última edición de Fitur, traballamos intensamente desde o Concello para buscar sinerxias con concellos que teñan festas similares, e neste caso xa temos aprobado, se aprobou en pleno un irmandamento co Concello de Cangas de Narcea. Esta fin de semana a visita será de volta. Unha delegación de Cangas del Narcea visitará Meis no marco da súa Feira Meus Viños. Aquí realizarán unha cata de viños con maridaxe de produtos locais. Faremos unha cata o vindeiro sábado, o día 11, se non me equivoco, ali. Pois os representantes, o alcalde e concelleiros de Cangas de Narcea farán o mismo, pero aquí na nosa festa. Nos teremos ese acto o sábado, día 18, e logo, tamén farán unha cata eles de viños da denominación de orixe de Cangas, non? Será na Casa de Escudeiro, con unha inscripción previa, capacidade para 50 persoas, e a entrada é gratuita para todas aquelas persoas, veciños e veciñas que queiran participar, ás 12 da mañán. O irmandamento con Cangas del Narcea será o sábado, enmarcado na ampla programación que o Concello de Meis ten preparada para esta edición de Meus Viños. A cita arrancou hoxe cunha xornada para profesionais do sector, unha das novidades da proposta deste ano. Foi unha cata de viños singulares, elaboracións especiais das adegas que participan nesta sexta edición da feira. A partir de mañá e ata o domingo, o mosteiro converterase no quilómetro cero da exaltación vitivinícola, coa apertura das
casetas. Este ano participan 14 adegas, unha máis que en edicións anteriores. O presidente de Martín Codax, Xoán Allegue, será o encargado de dar o pistoletazo de saída co pregón. O sábado celebrarase o irmandamento con Cangas del Narcea. Tamén ese día participará por primeira vez nas xornadas a Confraría do Viño de Rías Baixas, que aproveitará para nomear confrades chegados do municipio asturiano. E todo isto, como sempre, con distintas propostas musicais. Este ano no cartel Somoza Trío, Los Lunes al Sol e Rock and Prol. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Bouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Por terceiro ano consecutivo, o viño e os produtos do mar foron os protagonistas en Castrelo, no concello de Cambados. A parroquia acolleu unha nova edición da Mostra dos Viños do Mar, cita que organiza a Asociación Aires Novos. Que o noso viño e o noso mar siga sendo institución nas Rías Baixas e tenemos que seguir poñendo en valor. Nunha carpa instalada na contornada a Igrexa de Santa Cruz, a cita reuniu as adegas que contan con explotacións ou instalacións en Castrelo ou traballan UVAD desta parroquia. Así estiveron presentes marcas de Martín Codax, Condes de Albarei, Paco y Lola, Laureatus, Lagar de Costa, Albamar ou Señorío de Sobral, entre outros. Aquí hai 286 hectáreas e hai 345 viticultores, o cual é moi relevante para o que é a denominación de origen Rías Baixas. É certo que os viños do mundo están sufrindo e Rías Baixas non está exenta tampouco desto, pero sei, e teño toda a conciencia, toda a confianza que xuntos, entre viticultores, entre adegas, entre cooperativas, como ben dicía antes o pregoeiro, seremos adiante e será un futuro. O viño Albariño Rías Baixas. O pregón correu a cargo de José Padín, máis coñecido como Currás, socio fundador da cooperativa Condes de Albarei. Padín recordou os seus inicios co nacemento da adega, hoxe en día referente do sector, no ano 1988. Fundadores co nome de Salesur. Daquela éramos 4 gatos. É un feixe de labrejas, que tiñamos un soño clarísimo, facer un gran viño coa nosa uva, coa nosa albariña. E que antes, cando o minifundio era aínda máis minifundio, a nosa uva valía menos que nada. Vendíase a granel, a precio de saldo, pero nós sabíamos que tiñamos un tesouro nas cepas. Por iso, esa pequena idea madurou e converteuse no 88 no que agora conocemos os Condes de Albarei. Unha cooperativa nacida coa misión de poñer o noso albariño no mapa mundial. Unha cooperativa é como unha banda. Cada socio é un instrumento e cada un toca a súa partitura con máxima calidade. O resultado é unha gran obra. Aquí a partitura é a calidade da uva, o traballo no viñedo, a xente que o traballa. E o resultado é o noso albariño. Nas Rías Baixas, o noso viño e a nosa música. Padín puxo en valor a tradición vitícola da parroquia, pero tamén o traballo dos que apostaron polo sector polo albariño e pola denominación de orixe Rías Baixas. E hoxe, mentre saboreades estes viños, quero que pensedes algo importante. Detrás de cada copa de albariño hai un bo anaco de Galicia. Hai moitas historias, moito esforzo, moito sol e moita choiga. Condes de Albarei non está só. Estamos aquí por e para a denominación de origen Rías Baixas. A denominación de origen que soubo unirnos a todos, as cooperativas, adegas da contorna, como todos os compañeiros que hoxe aquí nos representan nestes stands.
porque a calidade dunha adega faina fai medrar a calidade da comarca. E a calidade da comarca fai-nos medrar a todos. Somos moitas adegas, con moitos nomes, pero con un único obxectivo, que o Albariño do Sonés siga sendo un referente. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A programación da cita foi variada. Celebráronse varias sesións de cata ao teu aire, dirixida polo sumiller Sebastián González, na que os asistentes degustaron máis de 60 viños de ata 30 adegas diferentes. Ademais, houbo unha ruta en catamarán pola Ría da Arousa, bautizada como Viños Singulares polo Mar. Neste caso, dirixida pola sumiller Carolina Iglesias. Xa o domingo celebrouse unha cata a cegas competitiva. Certo é que para todos é un orgullo ver o ben posicionados que están os nosos viños por todo o mundo, ver como o Albariño é sinónimo de viño premium, de viño de calidade, de viño de máximo prestixio, e vayas onde vayas, ver que a nosa zona, a nosa comarca, ten un atractivo importantísimo, como decía o presidente, que é pois, toda a nosa comarca, toda a nosa paisaxe, toda a nosa historia, pero temos algo que destaca moito, que é o viño. Este viño, que nos fai ser referentes, tamén é algo pois, que, aínda que sea unha bebida, como se suele decir, dá de comer. E dá de comer porque moita xente, moitísima xente na comarca se dedica principalmente a isto, se dedican ao cultivo do viñedo, moitos outros se dedican a transformalo neste líquido precioso que é o viño, e moitos outros nos dedicamos pois, tamén a divertirnos, a facer amigos, e a socializar e a pasalo ben cunha copiña de viño. Pola súa banda, dende a Deputación de Pontevedra, o seu presidente destacou a potencia desestacionalizadora do turismo deste tipo de festas e do sector enoturístico en xeral. Cada vez visítanos máis xente, somos destino líder, non só en Galicia, sino en todo o que é a franxa atlántica do norte de España, cada vez visítanos máis estranxeiros, eso é polos innumerables atractivos que temos no conxunto das Rías Baixas, que está formado por 61 concellos, pero o enoturismo lévase a pau. O enoturismo que é un sector estratégico de economía de emprego, donde os produtores, que aquí estades moitos, que facedes este produto de excelente calidade que exportamos para o estranxeiro, é un sector clave para todo o que ten que ver ca diversificación, ca descentralización e a desestacionalización tan importante para o turismo, e logo que é un sector que fai que as Rías Baixas por vaia por todo o mundo. A programación contou tamén cunha homenaxe a Luis Costa en representación da de Galagarde Costa e Beatriz Dozo, primeira mariscadora de Castrelo, primeira muller cun posto de responsabilidade na confraría do Grove e loitadora polos dereitos destas traballadoras do mar. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas.
Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.